A Xunta destina 2,4 millóns de euros para contratar a 23 investigadores. Tanto as universidades como as fundacións sanitarias públicas e os centros do CSIC en Galicia poderán beneficiarse desta convocatoria. O Consello da Xunta impulsa a contratación de 23 investigadores na fase postdoctoral para que continúen a súa carreira. Así o sinalou esta mañá o presidente da Xunta. Tratar 23 investigadores que unha vez que remataron o seu doutoramento queren continuar a súa carreira científica, a súa carreira de investigación, por tanto, se trata de facerlles contratos que elles permitan cumprir este obxectivo, poder mellorar a súa formación, establecer tamén unha liña de investigación propia unha vez que remataron o doutoramento. Desta convocatoria dotada con máis de 2 millóns de euros poderán beneficiarse as universidades e as fundacións sanitarias públicas. Pois se farán axudas a través das universidades onde están traballando estes investigadores, por tanto, se lles dará o financiamento ás universidades para que poidan facer os contratos, e tamén hai investigadores traballando en fundacións sanitarias ou en centros que ten o CSIC en Galicia, e, por tanto, tamén se poderán beneficiar. Son contratos de 2 anos de duración e cunha montante de 49.000 euros por investigador e ano durante os 2 anos de vixencia. O importe das axudas destinaránse ao pago dos contratos, pero tamén a posta en marcha dunha liña de investigación propia.